Eu fago tanto pezas utilitarias como pezas máis escultóricas e pezas artísticas. Entón, o meu traballo se pode encontrar en múltiples contextos. E unha das cousas que a mí me gusta, que eu me esforzo máis en conseguir co meu traballo é ter pezas diferenciadas e que cando alguén que coñece o meu traballo ve unha peza en algún contexto poda identificar que é miña. Iso é ás veces unha limitación, porque como que me concentro en facer cousas coas que me identifique moito, pero ao mesmo tempo creo que me obliga a darlle máis pensadas aos deseños que produzo e conseguir unha imaxe coherente do meu traballo, que creo que é unha parte importante da marca. Eu facía cerámica todas as tardes na Escola Municipal de Nigrán con Emilia Guimeráns, pero os meus intereses académicos estaban máis na liña da enseñaría. Me gustaban moito as matemáticas, o debuxo, a xeometría, física, entón decidín estudiar enseñaría de camiños na Universidade da Coruña e me din conta de que era un oficio que me permitía aplicar de alguna maneira a maneira de pensar propia do mundo da enseñaría, de concebir xeometrías, incluso o proceso creativo de facer planos e tal, e todo iso aplicando o mundo da cerámica me permitiu facer un tipo de pezas bastante singulares. E a partir dese momento non deixei nunca a cerámica de lado, a compaxinaba cos traballos de enseñaría, e cando xa levaba, pois, non sei, 7 anos ou así traballando como enseñeira, decidín arriscar un pouco e deixar o meu traballo que nese momento era en Barcelona e volver a Vigo e montar o Geastudio. Pois, resumindo moito, eu teño unha idea e ás veces fago croquis en papel para definir un pouco máis e cando xa teño bastante claro o que quero, utilizo ordenador, utilizo software CAD no que fago os deseños en 3D. O primeiro que fago cando estou contenta cun deseño en 3D é facer unha maqueta en papel moi sinxela, con papel ou cartulina, fago. Estes serían as pezas da colección Cut and Fold, que teñen ese nome un pouco relacionado con cortar e doblar papel, por iso as maquetas en papel son bastante sinxelas de facer e é como un paso obvio, non? No proceso. E cando estou contenta coas proporcións, pois fago uns planos definitivos da peza que imprimo e utilizo como plantillas, non? Para cortar as planchas de barro con forma precisa. E logo son esas planchas as que uno unha a unha para dar a xeometría, ese volume na colección Cut and Fold. Entón, esas son pezas nas que o que busco é xogar co punto de vista do observador, dependendo de onde se observen, parece que se inclinan para un lado ou outro, incluso hai unhas que se chaman imposibles porque parece que lles falta un apoio que van romper pola metade. En algunhas desas pezas os utilizo para facer un molde e poder replicalas en porcelana, porque a porcelana é un elemento que me pecha un pouco o círculo porque se poden conseguir espesores moi finos, é translúcida e o seu acabado pulido e sen esmalte recorda moito papel. Entón fago pezas tamén en porcelana a partir de moldes feitos coa técnica anterior. Eu creo que a orixe de moitas colaboracións que fixen está en parte gracias a Artesanía de Galicia, a Fundación Artesanía de Galicia, porque fai unha labor de que nos coñezamos todos os artesáns en Galicia, os que facemos artesanía máis contemporánea, pero tamén os artesanía tradicional. Entón hai como un ecosistema de persoas que nos coñecemos, que facemos oficios artesanais, non? E de aí, pois aí surden oportunidades e colaboracións e tal. E logo, por exemplo, a colaboración con Loewe é unha colaboración que non foi directamente con Loewe, foi a través de David Chipperfield, o arquitecto, que ten un vínculo, ten un vencello tan grande con Galicia que el tiña que presentar un deseño de teteira e o quixo que fose producido por un artesán galego. Entón, a partir de aí, contactou comigo e xurdiu esa colaboración.
ademais de tendas, restaurantes, galerías, teño pezas na miña tenda online, se poden, a través da página web, se poden mercar encargos. As veces que non hai na web exactamente o que alguén queira ou non queda stock, pois a xente me escribe e podo facer as pezas para unha data concreta.